Moi boas, estou en Vilagarcía de Arousa. Vou participar no Campeonato Galego de Media Maratón. O obxectivo está claro, distancia homologada, así que intentaremos mellorar o tempo que teño, que é de 1 hora 19:20. Intentaremos baixar da hora 19. Supuestamente con un ritmo de 3:44 xa o conseguiría, pero pasoume en Pontevedra que ao final deu un pouco máis de distancia e foi o tempo. Entón vou intentar facela en 3:40, que me saldría 1 hora 17:20 ou por aí máis ou menos. Seguramente non acabe ese ritmo, pero para ir con algo de marxe. Así que nada, vamos a ver que tal sai. O percorrido completamente chan, non fai nada de aire, así que o día está propio para correr. Vamos a ver se conseguimos o obxectivo. Eu son o home do tempo, sígueme, Red Meteo. Acaba, corta! Vamos, Miguel. Los gallos no es aquí. Falta el otro Miguel. Sí. No paso polo kilómetro 5, de momento lentos, a 3:47, hai que baixarlle aí un pouco, a ver. Kilómetro 10 a 3:45 de media, ímonos acercando.
kilómetro 15 a 3:44 andamos aí. A andar aí, a ver que sale. Pois ata aquí o que foi o campeonato galego de media maratón, con vitoria para Anxo Castro en 1 hora 7 minutos e 44 segundos e Tina Fernández en 1 hora 23 minutos e 2 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 60 e 15 da categoría con un tempo de 1 hora 19 minutos e 22 segundos, a un ritmo de 3:45 km. Obxectivo conseguido polos pelos, xa que logrei mellorar o tempo que tiña en 1 segundo. Posiblemente saín moi lento, pero isto tamén fixo que chegase con máis forza para a parte final e ir remontando o tempo perdido. Se fixera ao revés, de sair moi rápido ao principio, seguramente reventase na metade da carreira e o tempo ia ser moi distinto. De todas formas, polo reloxo saíronme 200 metros de máis e o ritmo saíume en 3:43 o quilómetro. O tempo neto que fixen foi de 1 hora 19,6 segundos, polo que moi contento co rendemento que tiven nesta carreira e a ver se no próximo intento consigo baixar da hora 19. O peor foi que nos últimos 10 km empezoume unha molestia na zona dos adutores que estaba indo a máis e cando rematei a proba ia bastante tocado. O percorrido foron 3 voltas, 2 longas e unha curta, que nun principio ia ser primeiro a curta e despois as 2 longas, pero algún fallo na organización fixo que déramos unha longa, unha curta e unha longa, co problema que cando empezamos a facer a volta curta había grupo de corredores dobrados e os avituallamentos tampouco coincidían co establecido. Un grave problema para quen tiña que tomar sales ou xeles e beber auga. Foi un pouco caos neste sentido, pero o circuito é completamente chan e moi idóneo para facer grandes rexistros. A distancia polo reloxo foi de 21,3 km. O prezo por participar foi gratis para os que participaban no campeonato e na popular ia por tramos de tempo, sendo o primeiro de 15 euros e no segundo tramo de 20 euros. Os puntos positivos, pois había zona para aparcar ao carón da carreira, globos de tempo obxectivo, voluntarios ao longo do percorrido, avituallamentos intermedios con líquido, avituallamento final completo, duchas en 3 puntos e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois o que comentei do fallo do percorrido, que tamén provocou que tampouco estivesen os avituallamentos onde tiñan que estar, e para min tamén facía falta caixóns de saída e de feito ni me enterei cando deu comezo a proba. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.